O traslado do transformador eléctrico que se atopa ao lado do lavadorio do Vilaxoán ata as inmediacións da futura escola infantil da localidade non gusta a Esquerda Unida nin o Partido Popular, que rexeitan esta medida. Pola súa banda, o alcalde de Vilagarcía sinalou que non se pode facer política con este tipo de cuestións. Lamentar a deriva electoral que están tomando algunhas formacións políticas, neste caso, pois, por exemplo, o Partido Popular e Esquerda Unida, na que o mesmo día pois saca unha notiña, non sei se coordinadamente ou non, pero desde logo con un claro tinte electoral, tratando de xenerar unha alarma social, que le sigan coa súa estrategia e nós seguiremos traballando e tratando de facer melloras polos veciños de toda Vilagarcía, en este caso especialmente de Vilaxoán. Varela Paz sinalou como será a instalación deste transformador despois de que se acordara con Fenosa o seu traslado e posterior colocación. É unha demanda aos veciños de Vilaxoán de fai moitísimo tempo, e as condicións que se llevan a dar as transformacións soterradas en unha especie de búnker, aínda que non son técnico na materia, un búnker de formigón para que este perfectamente aislado, un transformador bello, agora sería novo, moderno, negociado con Fenosa, na que a maior parte da inversión asumiría Fenosa, fruto das negociacións. O alcalde dirixiuse especialmente ao PP da vila ao sinalar que o transformador é máis perigoso tal e como está agora e que hai escasamente 3 anos que gobernaron na vila para poder modificalo. O que estaba mal era como estaba agora, e resulta que durante non sei cantos anos non nos preocupamos, aínda que teñamos a responsabilidade de gobernar. E agora, aproveitando un accidente, repito, e dende logo vai a contar con todas as inspeccións e todos os informes da Consellería. O que non se pode tratar de aproveitar, porque non é moi noble tratar de xenerar unha polémica porque o día anterior vexas un incendio dun transformador vello noutro lado.